Ola, eu son Lara e hoxe vou vos falar sobre O corazón de Xúpiter de Ledicia Costas. Isla é a protagonista deste libro e é unha rapaza a que lle apasiona a astronomía desde moi pequena cando a súa avoa Sara lle contaba historias sobre o espazo. Ocorre que Isla tense que mudar de cidade porque os desaluxaron da súa antiga casa. Ao chegar á súa nova cidade, baixan as caixas do coche coa mala sorte de que un rapaz lle pega un balonazo e tira todo o contido da caixa. Ese rapaz vai axudala e colle unha foto dela na que sae espida. Para mala sorte de Isla, este rapaz irá no seu mesmo instituto e na súa mesma clase, polo que terá que aguantar todo o curso sendo acosada por este rapaz. Tamén nesa mesma clase, Isla coñece a Mar, a que será a súa nova mellor amiga. Tamén Isla está falando cun rapaz chamado Xúpiter por unha rede social. Ela nas redes sociales tiña como nome Casiopea. Escolleu este nome porque Casiopea era a única raíña que hai en todo o firmamento e tamén a única constelación que ten a súa parella no ceo, Cefeo. Casiopea e Cefeo, reis de Etiopía e pais de Andrómeda. Tamén escolleuna xusto despois de ler Momo, un dos seus libros favoritos, que contaba a historia dunha nena coa extraordinaria facultade de saber escoitar. Cativara o personaxe de Casiopea, a tartaruga capaz de comunicarse facendo formas de letras na súa cuncha. Resulta que despois de estar 9 meses falando con Xúpiter desde setembro ata xuño, deciden quedar o 24 para coñecerse, o 24 de xuño, na noite de San Xoán. Quedan nunha cervexería abandonada e se queredes saber o que pasa a continuación, tedes que ler O corazón de Xúpiter. A min, en especial, gustaronme Mar e Anxo. Mar gustoume porque, a pesar de todas as decisións que tomou Isla e que ela non estaba de acordo, sempre a apoiou en todo o que fixera falta. E Anxo porque, a pesar de que el estuvera enamorado de Isla e Isla de Xúpiter, nunca deixou de querer. Agora vou vos falar un pouco da autora, Ledicia Costas. Ledicia Costas naceu o 19 de setembro de 1979, en Vigo. Actualmente non só é unha escritora en lingua galega, senón que tamén é avogada. Como escritora, en 2022 converteuse na única autora en gañar o premio Lazarillo de Literatura Infantil en 3 edicións. Algúns dos seus libros son Escarlatina, a cociñeira defunta, que este coñeceredelo moitos de vós, A lebre mecánica e O corazón de Xúpiter. E ata aquí o meu resumo deste libro.